Imos aló. Boa tarde a todos e a todas, os compañeros e compañeras presentes da corporación e a todos aqueles veciños e veciñas que nos poidan estar vendo ou seguindo a través das redes sociais do Concello, nomeadamente a canle de YouTube. Antes de arrancar esta sesión extraordinaria, vou a comezar por pedirlle disculpas a Tano por un erro que cometín concretamente eu na visita ca conselleira, porque cando vos enviei a mensaxe por o grupo de portavocías puxenvos que era de carácter urxente porque a consellería avisou o día anterior a media mañá esa visita, convocándovos a todas as portavocías, puxen o lugar, puxen a hora, pero non puxen o día, puxen que era de carácter urxente, sobreentendendo que ibades a saber que ia a ser o día seguinte. Non foi así, pidoche desculpas, porque sei que despois o preguntaches no grupo no transcurso do acto, falaches co compañeiro Alex e deuche as explicacións pertinentes. Dito isto, seguimos adiante con esta convocatoria extraordinaria e, como xa vos anunciei no seu momento, o motivo é a aprobación do convenio dentro do mes de maio, a petición do convenio entre a Confederación Hidrográfica Miño-Sil, concretamente volo manifestei a través do texto no grupo de WhatsApp da portavocía, onde vos decía, comunícovos que temos que convocar un pleno de carácter extraordinario urxente, que será este xoves ás 8:30 para a aprobación de convenio para o saneamento de Soutelo, logo da chamada de Confederación que se produciu o lunes 19, advertindo da necesidade de aprobar este convenio antes de finais de maio. Recibimos o día 20 a proposta definitiva do texto. Durante a miña ausencia, que foi de 2 días, Secretaría e Intervención aproveitaron eses 2 días para preparar os informes que asinaron hoxe mesmo e imos, polo tanto, a realizar esa convocatoria de xeito urxente, pois é inviable convocar un extraordinario con comisións informativas e chegar antes de que remate maio. Ten que confirmarme a secretaria, pero penso que hoxe quedará convocado, e así foi. Polo tanto, esa é a motivación. En na parte resolutiva, un único punto, a aprobación dese convenio entre Confederación Hidrográfica Miño-Sil e o Concello de Salceda de Caselas para a financiación, execución e entrega das obras de mellora do saneamento e depuración de Salceda de Caselas. Vou a darlle a palabra inicialmente ao compañeiro Alex, a tratarse basicamente de unha cuestión técnica, e logo, Marcos, se queres aportarás algunha cuestión de noido político que ten que ver con esta subvención, con este convenio de colaboración. Sí? Pois fai todo Marcos. Vamos, Marcos. Ben, boas tardes a todos os membros e membras da Corporación Municipal e aos veciños que nos ven dende a canle de YouTube. Pois neste pleno extraordinario, como decía a alcaldesa, pola urxencia da aprobación deste convenio, un convenio que se realiza entre a Confederación Hidrográfica e o Concello de Salceda de Caselas para a financiación, execución e entrega das obras de mellora do saneamento e depuración de Salceda de Caselas, en particular na parroquia de Soutelo. Ben, é un convenio que ten unha duración de 4 anos. As actuacións que se prevén dentro deste convenio é a redacción do proxecto de construción da rede de saneamento para a parroquia de Soutelo. É unha inversión total de 685.000 euros, IVA engadido, con cargo ao orzamento de gastos do organismo de Conca para os anos 2025, 2026 e 2027. É dicir, é un proxecto que se realizará en 3 anualidades e que, bueno, un poquinho por facer o desglose, no 2025, é dicir, este ano, pois se realizará unha inversión de 50.000 euros. No 2026 se invertirá 580.000 euros e no 2027 serán 55.000 euros, non? É un cofinanciamento entre, como decía, entre estes dous entes, a Confederación Hidrográfica e o Concello de Salceda. É un convenio 95-5, é dicir, 95% desta financiación aporta a Confederación e o 5% ao Concello. É dicir, ao Concello lle costará uns 34.250 euros. Pois, bueno, unha cantidade bastante pequena para
para a magnitude do proxecto, non? O expediente de contratación, tanto a licitación como a adxudicación como a xestión dos contratos, correrá a cargo da Confederación Hidrográfica e, unha vez finalizada a obra, pois procederá ao cese, a cesión gratuita da instalación ao Concello para a súa xestión e mantemento, pois a través do ente encargado, non? Neste caso o Consorcio do Louro. Ben, o convenio en principio, nada, se depois tenes alguna dúda falaremos un poquinho máis del, pero aquí sí que me gustaría, pois, bueno, poñer un poquinho en valor, non, a xestión que fixemos dentro do equipo de goberno, xa dentro 2023, a finais, o 19 de decembro, pois mantivemos unha reunión en Ourense co presidente da Confederación, naquel caso no que, bueno, se trataron diferentes proxectos, entre eles o saneamento tanto de Entenza como de Soutelo, para poñer un pouquinho o coñecemento das necesidades que tiñamos no noso concello, non? O 3 de marzo de 2024 tivemos unha primeira reunión co director adxunto, director técnico adxunto, con Joaquín, que foi xa un poquinho máis unha reunión de traballo na que se expuxo, pois, sobre todo o tema neste caso, os saneamentos de Entenza e Soutelo, e máis en concreto, pois, o de Soutelo, non? O 21 de xuño de 2024 enviamos a Confederación unha memoria valorada do saneamento de Soutelo por tramos, tramificado, un poquinho para que coñeceran este entorno, esta parroquia, un poquinho a dimensión que hai de saneamento nesta zona, non? E tivemos unha segunda reunión, o 2 de xullo de 2024, con Joaquín, na que, bueno, xa un poquinho entramos en profundidade, na que xa nos deixou entrever que a cousas iban por bo camiño e que habría posibilidade seguramente de realizar algún tipo de convenio, non? O 26 de marzo deste propio ano remítese o primer borrador do convenio e o 19 de maio, fai escasos días, recibimos esta versión definitiva do convenio. Daí a urxencia por asinar o convenio e traelo a pleno para a súa aprobación, pois hai que remitilo antes de que acabe o mes. E, bueno, en principio un pouco máis. Palabras, Partido Popular. Boas tardes, membros da corporación, veciños que nos estean vendo en directo ou fan cando consideren. O certo é verdade que acabamos de escoitar cousas que non concordan, non? A propia realidade se lle contradice o que acaba de decir o señor concelleiro de Arias, e queremos empezar pois dicindo que, lóxicamente, os aquí presentes, se nos preguntamos e lle preguntamos aos veciños que nos están escoitando se queremos facer saneamento no noso concello, e concretamente na parroquia de Sotelo, a resposta, lóxicamente, contundente, non? É un claro sí. Pero para un claro sí hai uns trámites e hai un camiño que percorrer, non? Por lo tanto, comencemos por que hoxe estamos aquí, señores membros do Goberno. Onde está ese documento que motive e ampare que hoxe teñamos este pleno extraordinario e urxente, sen pasar por unha comisión informativa, sin proxecto, con todos os informes da señora secretaria e da señora intervención en contra? Espero que nos conteste e que xustifique que se remata ese prazo, e non que nos digan que lle chamaron por teléfono e que lles dixeron que había que aprobarlo antes de rematar o mes. Se existe ese documento, por que non está no expediente? Iso é importante. A documentación na administración pública é o que dá razón e quita, non as palabras dos políticos de turno. O trámite que hoxe vamos a debatir ten algún parecido na súa tramitación, documentos, informes, co que fai uns meses aprobamos e que acabamos de firmar este pasado martes entre a Consellería de Medio Ambiente da Xunta de Galicia e o noso Concello? Para nada que se lle pareza, nada que ver. Tiña un proxecto de obra feito aprobado do saneamento no Cerquido? Sí. Hai un proxecto feito e actualizado a día de hoxe para o Soutelo? Non. No expediente non está. Sabese cantos ramales se ian construir en Cerquido? Sí. Sábese cantos ramales ou ramales se van a construir en Soutelo? Non. Sábese de cantos metros estamos a falar en Soutelo? Non. No Cerquido? Sí. Sábese a cantas vivendas vai beneficiar en o Cerquido? Sí. En Soutelo? Non.
Falou o Concello cos veciños polas posibles cesións de paso polos terrenos propios dos veciños do saneamento e tiña a cesión dos mesmos en Oncerquido? Sí. En Soutelo? Non. A ver si a señora alcaldesa pretende só executar o saneamento por pistas e estradas municipais. Mala cousa sería, señora alcaldesa. Saben que neste convenio falase da posibilidade de executar pequenas depuradoras? Xa lles digo que este grupo estamos totalmente en contra. E se así se recolle nese proxecto, van a ter unha contestación contundente da veciñanza e deste grupo. No Cerquido, todo en orden. Proxecto, convenio, firma, licitación e execución. Neste de Soutelo, totalmente todo ao revés. Un auténtico despropósito. O de hoxe é un brindis ao sol, por non decir outra cousa. Mire, solo co informe da señora secretaria, isto tendría un no rotundo, pero sin paliativos para a súa nefasta tramitación deste expediente que estamos a debatir. Dice a señora secretaria, non o dice este portavoz, non o dice o grupo mayoritario, o dice a señora secretaria municipal aquí presente no seu informe, documento público. Dice, no expediente non consta proxecto técnico ou documentación técnica que defina a obra que se pretende levar a cabo. Na medida en que non se coñece con certeza o contido do proxecto de obra, non se pode chegar a afirmar que todas as actuacións que ampara o convenio proposto se atopen dentro da competencia material do Concello, o que constituye contido mínimo do convenio segundo o artículo 49 da Lei de Réxime Xurídico do Sector Público. A aportación dineraria a realizar polo Concello terá o carácter de subvención. É dicir, aquí o que se pretende é que o Concello lle dé unha subvención á Confederación Hidrográfica Miño-Sil. Isto é increíble. Sigue a señora secretaria dicindo, en consecuencia, o obxecto do convenio e, polo tanto, das actuacións a realizar se define de forma xenérica e, como se advirte no apartado terceiro do presente informe, non consta documento técnico ou proxecto de obra polo que se descoñece por completo cales serán as obras amparadas polo convenio e, polo tanto, o alcance das obrías que asume o Concello. É dicir, aquí vamos a aprobar algo a cegas sin saber o que nos atopemos, vamos. O obxecto do convenio é xenérico, carecen de concreción, que sería perceptiva tal e como se expón no apartado cuarto do presente informe. Siga a señora secretaria dicindo que non lle consta, como eu dixen antes, a disposición dos terreos. Como xa se indicou ao longo do presente informe, o obxecto do convenio se define de forma totalmente xenérica, quedando as actuacións condicionadas á súa utilidade tácitamente a redacción do proxecto de obra, tendo este o Concello que comprometerse a súa aprobación e a posta a disposición dos presentes terreos sen ter coñecemento algún de cal será a obra a executar nin cales serán os terreos e infraestructuras afectados polas mesmas e que haberá que poñer a disposición da Confederación Hidrográfica Miño-Sil. En conclusión, o Concello está asumindo a cegas unhas obrigas... Leva casi 6 minutos. Termino, señora alcaldesa. A cegas as obrigas que se descoñece o seu alcance ou posibilidade. Por lo tanto, podría seguir lendo aquí o informe da señora secretaria, pero co que acabo de manifestar queda claramente manifesta a postura que o Concello pretende aprobar o Goberno e este Pleno, se así o considera e o aproba, un convenio que ten un informe contundente rotundamente en contra da señora secretaria polo que acabo de decir e do que podría seguir lendo que non me dá tempo. Gracias, señora alcaldesa. Máis palabras, Partido Socialista. Hola, boas tardes a todos, compañeiros e veciños que nos estean vendo ou nos vexan no futuro dende onde consideren. No anterior pleno dixen que era un placer cando tratamos un tema que estamos todos de acordo, e normalmente o saneamento é un deses temas nos que sempre coincidimos e todos lle damos que é un valor necesario que hai que sacar adiante. Para o día de hoxe hai uns informes redactados que, a pesar de que queiramos todos o saneamento, fannos dudar sobre se a maneira en que se está facendo é a correcta. E, sobre todo, xeran dudas. Por exemplo, como podemos saber en que se van a gastar os 685.000 euros da financiación? Non sabemos nada de como se vai articular a rede, ou redes de saneamento. Non se sabe nada de que terreos municipais particulares terán que ceder para desenvolver esa rede.
ao final tamén xera dúdas sobre a súa futura viabilidade. Nós non vamos a ser a tranco porque iso, xa dixemos, creo que estamos todos de acordo en que o saneamento para Salceda, neste caso para Soutelo, é necesario, pero vamos a absternos porque creemos que necesitamos ter a información necesaria para votar a favor con seguridade. Por iso vamos a absternos. Moi ben, Benegán. Boa tarde a todas, boa tarde a todos. Eu quixera empezar a miña intervención falando da mágoa de que se nos presente un convenio onde o idioma galego está ausente. Desde logo no BNG, desta Confederación Hidrográfica non esperábamos outra cousa, mas desde o goberno local esperábamos algo máis. Estamos sempre na mesma, todos o queremos, pero ninguén cuida del. Nos gustaría facer unha pregunta. A señora presidenta ou señor concelleiro poden decirlle a calquer veciño ou veciña de Soutelo hoxe se van ter saneamento na súa casa con este convenio que se nos pon diante? Porque, con un informe demoledor por parte das dúas persoas técnicas municipais, a verdade é unha mágoa que estemos falando de saneamento precisamente, algo no que me parece que todos os grupos, todas as persoas que estamos aquí coincidimos nas necesidades e que se nos trae aquí algo que como mínimo deixa no aire a legalidade de todo o que se pretende. En todo caso, a min, nesta primeira intervención, gustaríame que contestasen o señora presidente ou o señor concelleiro de área se realmente está en condicións hoxe e agora de decirlle a calquera persoa que viva en Soutelo por onde vai pasar a rede e se van ter ou non saneamento a partir deste convenio. Nesta primeira quenda, deixasme que conteste eu ou contestas ti, Marcos? Logo douche a palabra. Empezo polo final. Grupo Mixto BNG. Os veciños e veciñas de Soutelo van a ter saneamento no 2026 tal e como di Confederación Hidrográfica Miño-Sil? Sí, van a telo. Por onde pasa? Pois non o sei porque nós tampouco coñecemos o proxecto tal e como vistes nos informes técnicos das dúas habilitadas, Intervención e Secretaría. Contestándolle tamén a Saúl o portavoz do Partido Socialista, pois eu este convenio non é o mellor do mundo nin a forma de tramitalo. Confederación Hidrográfica, por certo, do Ministerio de Transición Ecolóxica e Reto Demográfico do Goberno Central, do PSOE, tal vez non sexa o mellor convenio, nin o mellor redactado, nin a mellor forma de facelo. Dende logo, este goberno non vai perder unha sola oportunidade, aínda que sabemos que probablemente a tramitación vai a ser complexa por esta serie de deficiencias das que falaban Secretaría e Intervención, pero estou segura de que solventaremos e, como lle dixen o compañeiro Tano, Soutelo terá saneamento. O que si me sorprende máis é o Partido Popular. Me sorprende moito, ademais, non? Nos dicimos que iba a ser a legislatura do saneamento. Creo que a 2 anos vista o remate desta legislatura xa é un feito, con 2.670.000 euros de inversión, Parderrubias, Picoña, Entenza, Soutelo, Budiño, e moitos dos barrios desas parroquias con saneamento ou con provisión de telo ao longo desta legislatura. Augas de Galicia tampouco fixo unha tramitación demasiado perfecta. Ao final estou me dando conta que a única que tramitamos nós, que foi o de Entenza, igual foi a que mellor feita estuvo e que, por certo, en breve se acabará o período de licitación e seguirá o trámite adiante. Non son convenios nin tramitación perfecta e hubo moitísimas dificultades e todas elas demostrables e atestiguadas por correos e por mensaxes e por chamadas. Pero son as que son.
eu encantada de recibir a conselleira para asinar ese convenio e encantado de recibir o presidente Quiroga para asinar o vindeiro convenio por moitos defectos que teña. Sabe que comparativa sí que faría eu, señor Santiago, entre Augas de Galicia e Confederación Hidrográfica Miño-Sil? Augas de Galicia, 10 anos de espera. Confederación Hidrográfica, 1 ano. Augas de Galicia, financiamento, 20-80. Confederación Hidrográfica, 95,5%. Iso ao final é o que lle importa aos veciños porque estamos falando dos seus impostos. Dito isto, concelleiro de área, se queres aclarar algunha cuestión, e se non pasamos a falar na segunda quenda. Seguimos. Portavocía Partido Popular, adiante, 3 minutos, por favor. Sí, por eso votamos en contra do reglamento polo tema do tempo en asuntos tan importantes como estes que creo que o tempo non debería... En 3 minutos, aproveite, Señora por Cabeza, favor. estou falando eu, por favor. Aproveite os 3 Respéteme, minutos. é que nin eso é capaz de respetar. Como digo, o tempo que en temas destes consideramos que tiña que ser moito máis pola importancia do asunto, non? Escoitando os demais membros desta corporación, dá a sensación de que non vai usted contar co voto a favor dos diferentes grupos, salvo vostedes, imagino. Por algo será. Estou cando un vai na autopista, vienen todos en contra, e un di que quen vai mal son os outros e non un, non? Entón, fáganse ver, señores do goberno minoritario de Salceda. Se isto sucede, é dicir, se ao final pois non votamos favorablemente, independentemente de que se absteña ou votemos en contra ou que decidamos, pois se isto sucede, a manipulación, os medios afíns e os altavoces das redes sociales pagados por todos os veciños, pois dirán que a oposición está en contra do saneamento de Soutelo. Falso. Rotundamente falso. O que estamos en contra do procedimento catastrófico, nefasto, do inicio da tramitación do saneamento de Soutelo. Cousa que non sucedeu con outros saneamentos. Por iso tuvo o voto unánime da corporación en todos os seus trámites, señora Cabeza, salvo unha licitación de entienza por motivos que atixamos no plenos cada un de nós, non? Por lo tanto, non lles mintan os veciños, e digan a verdade. Vostede acaba de decir, señora Cabeza, que no 26 os veciños de Soutelo tendrán o saneamento nas súas casas. O acaba de decir en pleno, queda recollido. Sí. Dicen eso, pero da igual, menos mal que as cousas están grabadas. Home, eu escoitei iso. Sí. Está grabado, non pasa nada. Aí, Non pasa nada. exacto. Ben, o certo é verdade que o que lle digo, non lles mintan, digan a verdade e digan aos veciños de Soutelo que tardarán algúns anos en ter o servicio a súa disposición. Por lo tanto, logo do que lín do pouco tempo que temos para ler o informe da señora secretaria e que faremos público a través das redes para que os veciños coñezan íntegramente este informe demoledor en contra do procedimento que se inicia hoxe, e tamén aclarar que hoxe o que se somete a votación non é a firma, nin moito menos, é a aprobación do convenio, logo vendrá todo o demais. É dicir, se a propia alcaldesa acaba de reconocer que non hai proxecto, o dixo ela, non sei se é certo ou non, pero non o coñecemos, non existe como tal, a día de hoxe. Por lo tanto, é dicir, vamos aquí a aprobar, se así considera este pleno, algo totalmente a cegas, sin saber por onde, nin cando, nin como, nin a quen lle afecta, nin a que parte da parroquia vai a ir, nin a cantas vivendas, nin cantos metros, nin kilómetros, etcétera. Por lo tanto, un brindis ao sol e totalmente, como dice a señora secretaria municipal, a cegas totalmente. Remato como empecéi. Si o saneamento de Soutelo non con esta tramitación nefasta. E, por lo tanto, o noso grupo vai se abster porque non vamos ser nós, como creo que tamén dixe un compañeiro, quen diga de inicio non, pero, por suposto, non podemos apoiar algo que consideramos totalmente errático e o tempo dirá as consecuencias deste convenio. Nada máis, moitas gracias. Partido Socialista? Sí, bueno, tal vez haya deficiencias, no, cousas de convenio que non sean cousa do Concello, pero hai cousas do Concello que a min me fan ter dudas co convenio, que é a capacidade de facer fronte ás anualidades, tal como se está manexando a economía no Concello, non é unha cousa do convenio só. Eu non sei se biches as... Perdón que te interrompa esa, que despois douche máis tempo, pero eu non sei se biches as cuantías. E non somos quen de soportar no 2025 2.500 euros e no 2026 29.000 euros e no 2027 2.750 euros, apague, vamos. A ver se non van nun rec.
Ademais, mira, falando de saneamento, hoxe tivemos unha moi boa, onte foi a aprobación do consorcio do Louro, máis de 226.000 euros para a redacción de proxectos, co cal vamos a poder redactar os proxectos de saneamento que quedan en Salceda. Xa non vai a ir no REC, ni seguramente no capítulo de inversións do orzamento, porque precisamente con esta dotación económica a través do PERTE, pois o que se fai é garantir a inversión de moitos anos de proxectos de saneamento. Proxectos, redacción de proxectos. Venega? Ben, eu dou por entendido entonces que este proxecto vai a dar saneamento a todas as vivendas da parroquia de Soutelo. Non. Eu creo que descoñecías o proxecto inicial, que era bastante máis de 1 millón. O gallá puidéramos sanear toda a miña parroquia con este importe. A min, se se me di que Soutelo vai ter saneamento sin especificar un 20, un 30, un 50, un 75%, entendo que é a parroquia completa que vai ter saneamento. Digo, polas palabras que eu escoito, eu non interpreto outra cousa. Mire, eu, aparte de, xa expresou aquí a dúbida de que non consta en ningún lugar de por que estamos hoxe aquí e ten que ser antes do 31 de maio, porque a verdade é eu creo que as conversas telefónicas... Disculpa, sí que existe, Sí que existe. Existe un correo electrónico que o di. Existe. Ben, o normal sería que constase no documento que se nos presenta, que constase a necesidade de ser aprobado en determinado período. O correo non entra por rexistro, en todo caso podemos compartilo no grupo de portavocías para que quede constancia. O que non quero que quede ninguna dúbida nesta sesión plenaria de que é un invento desta alcaldesa, ou que falamos de chamadas de teléfono. Non, eu non interrumpín a ninguén. Non interrumpín a ninguén, pedí esa palabra si queredes. Non. Repito, son a presidenta deste pleno, e que non acabamos de... Bueno, hai que non sabe estar nunca. Tampouco iba a pretender que supere estar en esta sesión plenaria. Cada un ten que saber onde é o seu sitio, pero a veces é difícil. Perdón, Tano. No, hai ese mail que acredita precisamente onde Confederación nos dice que ten que ser aprobado antes de maio. No, eu en ningún momento cuestionei de que a Confederación non chamase, digo que non consta en ningún lugar. Que quede a salvo de que non estamos falando de aquí de que ninguén nos este contando unha mentira. En todo caso, tal como está exposto, que hai un detalle, un pormenor de un dos informes das persoas técnicas do Concello que di que ni siquiera queda claro quen vai redactar o proxecto. Realmente podemos ter todos moitos desexos de tirar pa diante. Agora, o que se nos presenta non pasa de ser unha atrapallada. Unha atrapallada. Parte desa cuantía. Eu creo que, vamos a ver, todos estamos de acordo que da Confederación Hidrográfica hai que aproveitar os recursos que se poida. Agora, que a Confederación Hidrográfica teña este nivel, pois tampouco nos extraña, como funcionan certas cousas nesta Confederación Hidrográfica, tampouco nos extraña. A min vaime a permitir, antes de que someta a votación este único punto, que diga que benvidas sexan estas trapalladas. Logo, este goberno de 4 xa xestionaremos e traballamos para convertir estas trapalladas en realidade, que é saneamento para os veciños de Soutelo e do resto de Salceda, que é o que queremos. Procedemos á votación, aprobación de convenio entre Confederación Hidrográfica do Miño Sil e o Concello de Salceda de Caselas para financiación, execución e entrega das obras de mellora do saneamento e depuración en Salceda de Caselas. Votos a favor? Abstencións? Voto a favor de Movemento Salceda, abstencións de Partido Popular, Partido Socialista e Grupo Mixto BNG. Levantamos a sesión, pero permitidme que fale un momento con todos vos, vale? Non vos vallades. Levantada queda a sesión.